Radio Municipal de Tui. 10 minutos imos a chegarnos ata o Concello de Tomiño porque está connosco a súa alcaldesa Sandra González. Moi bo día. Hola, bons días. Grazas por atendernos. Bueno, hoxe hai un medio que publica directamente, que é Atlántico Diario, que a alcaldesa lle pediu a centristas de Tomiño que deixe o goberno. Eu non sei se esta noticia é exactamente así, se a petición foi directa, foi oficial ou como se realizou. Sí, bueno, o que se lle pide que xa se lle pediu informalmente, ¿no? Que por coherencia, digamos que si van nas listas do PP e ficharon polo PP, pois eu respeto esa decisión, como non podía ser de outro xeito, pero entón, por coherencia, deben abandonar o goberno. E o que se lle pediu de xeito informal, estou á espera de que respondan, dando pois esa oportunidade de dimitir, que sempre me parece máis digna que un cese, ¿no? Bueno, aún lle dá impresión, imagino que a cousa vai un pouco por aí, que neste momento está nesa situación de eu non marcho, bótame ti si queres. Bueno, eu penso que cando unha persona toma unha decisión ou un grupo político, neste caso, máis ben xa falamos de persoas, non? Pois ten que saber que ten unhas consecuencias e que esas consecuencias pois hai que afrontalas e hai que ter valor para tomar ese tipo de decisións, nada máis. Eu espero que eso se proceda e teño esa confianza. En caso de que non o fixeran, os cesaría vostede formalmente. Pois sí, eso tamén vai chegar a pasar, sí, en caso de que non aconteza, claro, lóxicamente, porque tamén a xente que fala comigo e que fala co grupo municipal, co equipo de goberno, etcétera, pois tamén dice eso, non? Que un non pode estar en un sitio e no outro ao mesmo tempo. Ben, evidentemente a súa valoración sobre este cambio de actitude de centristas e la vamos pedir nun momentiño, pero antes vostede en máis de unha ocasión reiterou, por exemplo, nesta emisora, que o funcionamento do tripartito foi impecable. Efectivamente. O sea, o dixo aquí públicamente. Sí, o sigo dicindo, quero decir que eles tomaran unha decisión que pois froito da súa liberdade, obviamente, non me impide, non me vai a cambiar e agora non vou a decir o que non foi, eso está claro. O funcionamento do tripartito durante estes 4 anos foi impecable, non hubo absolutamente discrepancias máis aladas normais que pode haber tamén nun goberno maioritario, quero decir que un concelleiro mellor opina unha cousa e outro outra, pero sempre se chegou a todas as solucións por consenso. Eu nunca vou a decir outra cousa e me parece ademais que foi un exemplo e un exemplo de coherencia política. De aí pois tamén a miña sorpresa por este extraño pacto despois de 4 anos nos que tanto a xente pois tamén os afiliados de CDT defenderon este goberno a capa e espada, non? E que se sentían partícipes e se sentían pois valorados e se identificaban cas cousas que fixo este goberno. Por eso esta sorpresa tanto miña como, porque non decilo, de moitos afiliados do CDT cos que teño falado. Bueno, máis alá desa sorpresa, e máis alá do que estamos falando, como valora vostede esta reacción? Quer decir, que é o que sinte diante desta inclusión de CDT nas listas do Partido Popular? Porque, en principio, según din eles, non é unha fusión, senón que é unha inclusión nas listas do Partido Popular dos membros de CDT. Home, pois eu sinceramente me é difícil de comprender, non? Porque se van na lista do PP, se van aos mítins do PP, se votan ao candidato do PP, entendo eu que son do PP. O mellor é que eu teño un pensamento un pouco simple, pero non sei como se lle pode explicar a xente que non son do Partido Popular, o cual me parece absolutamente respetable, oiga, non quero decir outra cousa, pero hai que asumir as consecuencias das decisións que un toma de principio a fin. Eso tamén é coherencia política e é valor, non? É respetable, pero hai que asumilo. Eu, se estou en un sitio, defendo ese sitio. E ademais estou segura de que o van a facer. Entón, pois, bueno, pois que en todo caso non me corresponde a min explicarlle que van na lista do PP e non son o PP, que ellos expliquen eles a súa xente, que non sei como vai a entender, sinceramente. Onte podíamos falar co presidente do Partido Popular na provincia de Pontevedra, co señor Louzán, e lle demandábamos e preguntábamos directamente se houbera algún tipo de promesa de investimento no Concello a cambio desta inclusión. El nos decía que non, que o que houbera simplemente que hai un partido disposto a negociar. Vostede pensa que isto é así ou pensa que sí hubo algún tipo de promesa?
Home, o que eu pense non é importante, non? É importante o que saliu nos medios de comunicación, dito polos propios centristas, que houbera o presidente da Diputación ofrecera unha contraprestación de investimentos, pero é curioso que el o negue públicamente, que non vai a dar ningunha contraprestación, porque el dice que se invirte en todos os concellos por igual, independentemente da súa cor política. E máis, eu teño que decir que no último plan de Diputación o concello máis beneficiado de todo Baixo Miño foi Tomiño. E por qué? Pois porque nos corresponde, ni máis ni menos, por poboación e por tamaño de concello. Quero decir que, bueno, que se aclaren. Uns dicen que sí, hai contraprestación, o presidente da Diputación dice que non. Non sei, que yo expliquen aos tomiñeses tamén, non? E as tomiñesas, me parece que nese punto eles teñen que estar. Nós temos claro que vamos a defender a labor que se fixo no goberno, que Tomiño se transformou en 4 anos, que o ve a xente, e vamos a defender a nosa labor de goberno, é o que en o que estamos, non? Temos un partido pois cohesionado, a xente ilusionada, a lista preparada e hai que traballar, nada máis. Non vamos a enliar agora, ofreceron, non ofreceron, van a dar, será verdad, non será verdad. O que sí é certo que o señor Louzán, pois, hai 6 meses tamén puxo aquí un candidato, tamén ofertou a outra opción política determinadas cousas, e agora parece que rachou con todo iso, non? Iso sí é certo. Bueno, isto lle complica un pouco as cousas o seu partido para as próximas eleccións. Quero decir, isto sirve de acicate para dar máis forzas ou isto, digamos que presenta un problema? Non, para mí non é un problema. Para min, cando as cousas están claras, é unha vantaxa. E eu creo que é o que está pasando neste momento, que as cousas se están clarificando. Entón, hai, digamos, un grupo que traballou, que apostou pola transformación en Tomiño e que vai a seguir adiante nesa línea, e despois hai outros que parece que estaban, pero agora non están. Son eles os que teñen que explicar a xente por que agora non están defendendo esa labor, naqueles participaron moi activamente, por certo, e ademais eu defendo a súa labor de goberno durante estes 4 anos tamén, Quero decir que a mí me parece que está todo moito máis claro, e iso é positivo para nós, e tamén é o que nos está trasladando a xente. Mellor así que amaños a posteriori. Entón, eu creo que está todo meridianamente claro. Hai 2 opcións, volver atrás ou seguir neste cambio e nesta transformación que iniciou pois o goberno que tiven a honra de presidir durante estes 4 anos, non? Como está vostede cara ás próximas eleccións? Optimista, moderadamente optimista ou moi optimista? Eu son unha persona moi prudente e moi tranquila, pero son moi optimista porque vexo que a xente que me rodea está absolutamente ilusionada e entregada a traballar conmigo. E iso é positivo. Cando ti tes un equipo detrás que te empurra con forza, tamén te anima a salir con máis forza, non? Cando os de atrás non están enleando, peleándose, discutindo, perdendo tempo, sino que estamos todos a unha, a min iso pareceme moi positivo e a verdade é que o que me dá azos para continuar e para seguir adiante e sair con forza desta situación que xa vos digo me parece absolutamente clarificadora. Bueno, estamos hablando con Sandra González, alcaldesa de Tomiño, e agora vamos a falar con Sandra González. Persoalmente, esta decisión do CDT molestoulle personalmente, non como alcaldesa. Non. Eu non quero que isto interfira para nada na boa relación persoal que eu teño cos compañeros de CDT. E así o falamos tamén, Quero dicir, unha cousa é a política, ademais eu creo que hai que separar. Eu podo discutir de política con unha persona durante moito tempo e nunha sesión plenaria, pero creo que ao salir temos que ter a capacidade de sentarnos e tomar un café xuntos a pesar das nosas discrepancias. E creo que ese é o exemplo tamén que lle temos que dar á sociedade. Porque a sociedade tamén está farta de políticos que se pelean dentro e fora e que non son capaces de chegar a consenso polo interés xeral, polo ben do pobo, etc. Entón eu penso que nese sentido eso non vai afectar, pola miña parte non vai afectar para nada e eu así o espero. Bueno, pois esta é a entrevista que mantemos con Sandra González. Teremos tempo, naturalmente, antes da campaña, incluso durante a campaña, de voltar a falar con ela e cos outros candidatos. En fin, en todo caso, queda
algún tempo aínda para as eleccións, quedan as eleccións e despois queda o que digan os votantes, que a fin a postre o que digamos nos medios de comunicación e os propios políticos ao final queda en nada ata que os cidadáns deciden, non? Efectivamente. O realmente importante é o que opinen os veciños e as veciñas pois o día 22 nas urnas. E a iso é o que temos que acatar e aí é onde temos que estar todos, respetar e obedecer pois o mandato das urnas. En iso estamos. A verdade é que eu estou convencida de que os veciños e veciñas de Tomiño se dan conta da transformación e do cambio que supuxo este goberno e así o van a valorar. Estou convencida. Sandra González, moitísimas grazas. Moitas grazas a vos. Un saúdo, moi bo día. Saúdo. Ata logo. Ata logo. Radio Municipal de Tui.